Esta mañá presentábase en Ribeira a terceira edición da Marcha contra o Cancro que organiza a Asociación Local e que terá lugar o sábado 26 deste mes de outubro. Será unha ruta circular, aberta a toda a veciñanza, con saída dende a Avenida do Malecón ás 6 da tarde. Vai a ser o día 26, ás 6 da tarde, sairemos do Malecón, aquí á altura da Capitanía, pero estaremos na rúa a partir das 11 da mañán. Vamos a contar con hinchables para os nenos e vamos a contar tamén con unha masterclass da Escola de Baile Tomasón e vamos a contar tamén co Ximnasio de Cardalda, que tamén todos os anos, pois xunto co Tomasón, veñen colaborando nesta actividade e teremos aí na Praza do Malecón pois unha representación o deporte que fan estas dúas entidades. Coa cita o que se busca é fomentar o deporte e a actividade física e, de paso, tratar de recadar o máximo de fondos posibles para destinalos á loita contra esta enfermidade a través das inscripcións e a venda de diverso merchandising. Pois o que pretendemos é xuntar cartos, hai unha inscripción de 5 euros, o noso obxectivo está en conseguir 800 persoas, o ano pasado chegamos prácticamente a 700 e gustaríanos incrementar. É importante saber que esa solidaridade al final ten unha resposta e tradúcese en unos fondos que van da man da Asociación Española contra o Cancro, que van a maior parte deles destinados á investigación, o resto van destinados a axudar as familias que teñen os problemas derivados desta enfermedade que, desgraciadamente, que este día están a aumentar. Dende a organización destacaron o apoio e a colaboración do Concello e tamén da Asociación de Veciños de Carreira e Abraham Benítez, que fan posible que a cita poida levarse a cabo un ano máis. Nesta edición, a Asociación contra o Cancro de Ribeira decidiu tamén homenaxear e recoñecer o labor do Club Cidade de Ribeira. Nesta edición, como se fixo tamén nas anteriores, pois homenaxease a unha persoa ou entidade, neste caso o Cidade de Ribeira, por ser un club, un dos máis importantes do Concello, tamén por ter esa estrutura de fútbol base que fai que os nenos e nenas deste Concello poidan ter esa alternativa de deporte, de vida saudable, como é tamén esta andaina, pois fomentar esa vida pois movimento, esa vida como deporte, esa vida pois con hábitos saudables, porque fai prevenir enfermidades pois tamén como o cancro.